para nós é un momento de moitísima responsabilidade, de profunda honestidade e de moitísima ilusión. En primer lugar, quero darlle as gracias ao presidente local, a Ramón Carballo, por todo o seu traballo e o apoio en todos estes días e sempre. Quero darlle as gracias aos meus compañeiros de corporación. Non nos vou a citar un a un, pero gustaríame que ademais quedaran citados un a un, porque cada día me demostran pois o seu apoio, o seu traballo e o seu compromiso ca cidade. E tamén quero darlle as gracias a María pola súa decisión valiente, honesta, en donde non hai nin compradores nin vendidos. Agradezco a vosa existencia e, como sabedes, damos conta do que acaba de acontecer. Vimos de registrar as 13 firmas que acabamos e que conquiren a maioría absoluta, en donde os 12 compañeiros me elixen como candidata á alcaldía do Concello de Lugo, que se tramitará polos trámites que, como sabedes, están perfectamente regulados na lei absolutamente lexítima e absolutamente de validez indiscutible. Por que tomamos esta decisión? É unha decisión fundamentada en eivas importantes, que nos últimos tempos se viron moi agravadas pola debilidade e a fragilidade dun goberno que non conta coa maioría do pleno. Pero tamén foi perdendo ese apoio social. Perdeu forza dentro e fora do Concello. A debilidade dun goberno non pode implicar a debilidade dun concello tan importante como é a capital da provincia, como é o noso concello, o Concello de Lugo. Un goberno á deriva non pode arrastrar a deriva a toda a veciñanza.